Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Fogueira! Que calor! Ímonos cocer. Vai ser unha noite espantosa. Desde logo eu xa non o aturo máis. Tanta calor non pode ser boa. Hoxe pola noite hai que poñer o ventilador máis forte para non abafarmos tanto. Se cadra era preferible dormirmos fora para estarmos máis fresquiños. Fenómeno! Que idea máis boa! Cal idea se eu non dixen nada? Esta noite dormimos todos fora. Collemos uns cabezais e saímos a dormir á intemperie. Podemos prender unha fogueira e contamos contos de medo. Iso! Paréceme xenial! Sei eu dun conto que non ides pegar ollo do medo que mete. Quen quere contar o primeiro conto de medo? Eu, porfa, porfa! Pois que non sexa de moito medo, porque a min non me gustan eses contos. Non vas pasar medo ningún, Rita. Esta noite vas pasar... réquete medo! Era unha vez, hai moitísimo tempo, nun lugar non moi distinto a este, un osiño que vivía el soiño na montaña. Oh! Unha noite, o oso sentiu uns ruídos extraños que viñan do exterior. Ai! O oso era tan valente que non dubidou nin sequera un segundo en ir espreitar de onde viña aquel son. Deu uns poucos pasos, despois abriu a porta e foi cando de súpeto... Ai, que medo! Rita, como vas ter medo se aínda non tes nin idea do que era aquela barulleira rara? Agarda a que cho conte. O son viña dentre as matogueiras e o oso foi camiñando devagariño naquela dirección cando de súpeto... De súpeto que... Que pasou, Mumu? Pois nada, que o son parou e xa non se volveu sentir. Que bo, Mumu! Por un momento pensei que era unha fantasma ou algo parecido. Quen conta o seguinte conto? Eu sei un, pero mete tanto medo que non sei se contalo. Non te preocupes, non temos medo de cousa ningunha. Anda, conta. Hai pouco tempo, un velliño contoume un conto moi raro que me asustou moito. Que digo asustar? Deume terror. El saía todas as noites a dar un paseo polo campo, pois gustáballe observar as estrelas e contemplar a lúa. Unha noite todo parecía tranquilo, cando de súpeto viu enriba dunha pena un pastel acabado de facer. O velliño achegouse e viu unha torta de mazá que aínda fumegaba. Mirou na súa volta e preguntou: "Quen anda aí? De quen é este pastel?" Como non lle contestaron, colleu e levouno para a casa. Para outra noite volveu saír de paseo e cando chegou á pena non había nada. O velliño pensara que ia atopar outra torta, pero non foi así e seguiu o seu camiño. De súpeto viu algo que brillaba ao luar. Era outro pastel, enriba doutra pena. O mesmo aconteceu durante moitas noites, pero o velliño seguía sen saber de onde viñan os pastéis. E cada día o velliño engordaba máis e máis. Así que un día desconfiou que igual o estaban a cebar para comelo e nunca máis volveu comer as tortas. Ala! Que conto máis bo! Gustoume moitísimo! Queres dicir que se como moitos pastéis vai vir alguén para comerme?
quen? Dime, quen é? Non ves que é un conto, Mumu? Ninguén ten interese en merendar pata de becerra. Non sei ti, pero eu vou deixar de comer tanto pastel desde agora. Fai o que che pete. Vou ao cuarto de baño. Metémoslle un susto a Rita. Veña. Poñémoslle un pastel no chan e cando volva do baño vai pensar que alguén a quere comer. Vai apañar un susto para caer de cu. É isto que fai aquí. Vaia, de onde sairía este pastel? Ai, mi madriña, isto non pode ser certo. Alguén me quere comer. Auxilio, socorro! Para min que viron esas patas tan grandes e tan gordechas que tes e dixeron, esta papo é de un bocado. Oi, que as miñas pernas non son gordechas, son fortes. E sabe lo que? Que vou papar este pastel dun bocado. Non me digas que non tes medo. Pero se vos vin desde aí arriba poñelo o pastel no meu sitio. Non hai dereito, comiche o pastel enteiro e deixáchesnos en sobremesa. Para a próxima xogada que me queirades facer, pensadeo antes un pouco mellor. Agora vou vos contar un conto de medo, pero de medo, medo de verdade. Hai moito tempo, nun país moi lonxe daqui, había un rei.